O xulgado de primeira instancia número 3 de Madrid vén de notificarlle a Plataforma pola Defensa do Monte a non admisión a trámite, nos termos inicialmente formulados, da demanda presentada polas comunidades de Montes de Araño, Asados, Burés e Sorneleiro, así como tamén por máis de medio cento de particulares, contra as empresas Naturgy e Elecnor, pola súa responsabilidade nos lumes de marzo de 2019. O xulgado cuestiona o carácter indeterminado da contía do valor a reclamar polos efectos do lume. Para os membros da plataforma esa debe ser precisamente a materia a esclarecer no procedemento, xa que esa cuantificación é precisamente o obxecto e o sentido da súa reclamación. Dende o colectivo entenden que con esa decisión o tribunal condiciona claramente o procedemento, xa que o cambio de cualificación que lles require implicaría dimensionar o proceso a unha escala cuxas costas resultarían para eles inasumibles. Ante esta situación, a plataforma xa anunciou que presentará un recurso de reposición, no que se reafirmarán na orientación da súa demanda, aínda a risco de que sexa desestimada e poida ser arquivada polo dito xulgado.